postdictadura e o Plan Xeral de Normalización Lingüística se marcaran para cadar un uso normal da lingua propia de Galiza non se cumpriron. E que desde a entrada en vigor do decreto do plurilingüismo a situación empeorou ata extremos que evidencia a gravísima situación. A única lingua que corre perigo na Galiza é esta que estou falando, é o galego, a que naceu na Galicia no século IX e foi a lingua lírica máis valorada no século XIII. No noso país non hai garantías para o uso normal do galego en sectores tan importantes como a educación, a xustiza, os servicios públicos ou os medios de comunicación, incumpríndose de feito os tratados internacionais sobre dereitos lingüísticos. Apelo á conciencia democrática para que entre todos deamos pasos decisivos para que a lingua propia de Galicia sexe oficial a todos os efectos no seu ámbito territorial. Para que as persoas galegofalantes teñamos o mesmo estatus legal que os falantes de calquera outra lingua no seu país. Ainda apoyando a filosofía de fondo que alicerza esta proposición de lei do Plan de Normalización da Lingua Galega, queremos facer notar o seguinte. Calquera actuación neste senso por parte desta Cámara debe partir dun análise sen presuicios nin autocomplacencias do camiño percorrido de Icagora. A lingua é patrimonio de todos e de todas, os galegos e as galegas. Entrar nun enfrontamento partidista é o peor que lle poderíamos prestar. Hai un feito innegable. Despois de obtermos unha certa capacidade de autogoberno coa entrada en vigor do Estatuto, non somos quen de garantir a normalización da nosa lingua. E o que é máis grave, somos incapaces de cortar a hemorraxia de falantes. A transmisión oral da lingua está a desaparecer. Temos un marco legal asimétrico e é preciso recoñecelo. Referímonos á simetría da legislación que consagrou a Lei de Normalización Lingüística unha vez revisada polo Tribunal Constitucional. Se recoñecer un ámbito territorial que lle propio, a lingua fica en posición desigual, porque a outra, coa que ten que competir no seu propio espacio, si ten recoñecido legalmente ese ámbito territorial. En calquera punto do territorio do Estado español, ningún cidadán ou cidadá pode alegar o descoñecemento do español. Ten o deber de coñecelo. Ao galego aínda non se lle otorgou esa garantía de supervivencia. Habita no pensamento e na palabra de todos aqueles que a manteñen de seu para defender a súa identidade. Agora ben, mesmo atopándose na súa terra, no ámbito territorial da súa lingua, non teñen garantido que a poidan usar libremente, porque o seu interlocutor sempre poderá aducir descoñecemento, dado que, contrariamente ao que pasa co español, a lei non prescribe que os galegos debamos coñecer a nosa lingua. Sendo conscientes de que nos movemos en terrenos jurídicos complexos, esa é unha premisa que nunca debe desaparecer da nosa análise. Non hai unha auténtica cooficialidade respecto da lei á hora de empregar unha lingua ou outra. A min, persoalmente, si me ten ocurrido de empresarios galegos que piden traductor nos xulgados para escoitar as declaracións da outra parte. Sin embargo, ningún galego falante ten dereito a pedir un traductor de español a galego, con lo cual evidencia unha gran diferencia de dereitos dunha lingua a outra. E é aquí onde a administración debe xogar un papel determinante para compensar ese desequilibrio e garantir un dereito que carece do seu correlato como deber. As administracións públicas están na obriga, como mínimo, de asegurar a igualdade de oportunidades do uso das linguas oficiais da comunidade. Desde que se aprobou a Lei de Normalización Lingüística, hai que recoñecer que a lingua cadou ámbitos de uso novos, pero o número de falantes non deixa de descender. E máis, a presenza da lingua en determinados medios e sectores é prácticamente nula ou en franca retirada. Dito de outra maneira, antes de abordar a posta en marcha dun novo plan, é preciso facer un análise da situación real da lingua e unha avaliación dos obxectivos acadados polo plan actual. Pero como analizalo se quen tiña que poñelo en práctica fixo de maneira parcial ou en moitos dos casos nin o fixo ou variou a súa conveniencia o que quixo? Debemos concluir que os plans de normalización lingüística fracasaron no que se supón de ser o seu objetivo básico, garantir o uso da lingua e mellorar a súa funcionalidade social, erradicando os vellos presuicios que lastran a súa valoración social.
Non só non se erradicaron os vellos presuicios, sino que se estableceron outros a partir dos comportamentos lingüísticos oportunistas, totalmente desleais e interesados, que converteron o uso da lingua nunha ferramenta electoral e partidista. Na presentación dun novo plan consideramos imprescindible e determinante para asegurar a súa eficacia unha nova filosofía na xénese do mesmo, porque require dun amplo consenso social. É preciso contar coa implicación real de todos os sectores e actores sociais. Compre darlle voz á sociedade e facela partícipe das decisións que derivan dunha situación tan alarmante. A cidadanía debe ver esta nova normativa como un gran acordo nacional no que todos e todas nos temos que implicar e non como algo que ven dado dende o poder. Compre, pois, establecer mecanismos de participación efectiva e eficaz que posibiliten ese pacto e que aseguren as achegas de todos os sectores, desde os técnicamente máis preparados, como as universidades, equipas de investigación, profesorado, como daqueles que representan un campo de actuación determinante polas implicacións inmediatas e ou futuras das súas actitudes lingüísticas, como AMPAs, asociacións juvenís, medios de comunicación, sectores tecnolóxicos, sindicatos, patronal. A posta en práctica do plan require un seguimento periódico, como mínimo bianual, que permita detectar as desviacións que se poden producir na súa execución. Todas as medidas deste plan deben ser avaliables no período de vixencia que é preciso establecer, ben a nivel xeral para todo o plan ou ben a nivel concreto por sectores. É preciso implicar a sociedade nesa avaliación do mesmo xeito que reclamamos a súa participación na súa xénese. Será unha maneira de promover no seo da sociedade actitudes críticas e reflexivas sobre o grado de consecución dos obxectivos marcados na nosa lingua, establecer os puntos débiles e promover as accións encamiñadas a fortalecelos. Un plan de normalización non é máis que unha medida en si mesma que requira continuidade en futuros plans. É un chanzo máis da escada. É preciso nesa secuencia de plans definir o obxectivo global de cada plan. Cal é o obxectivo deste plan? Deter a caída de falantes? Asegurar a igualdade de oportunidades dos usuarios das dúas linguas? Hai que definirlo con claridade. Conseguidos estes obxectivos, non debe contemplarse como meta final. A sociedade estará en disposición de trazar o seguinte plan cun novo obxectivo xeral para un novo período de vixencia. É preciso avanzar, paso a paso, pero sin pausa, de cara á plena normalización lingüística. Vainos niso o noso ser galego, o máis valioso, senuísno da nosa identidade. Vai nelo Galiza. Galiza sin galegos non é Galiza. Galiza é Galiza porque hai galegos e galegas que manteñen vivas as súas tradicións, a súa lingua e a súa historia. Para que isto non se quede nunha declaración de intencións, é preciso concretar unha memoria económica cos orzamentos necesarios para leválo a cabo, determinar aquelas actuacións que son máis urxentes e dotalas dos recursos económicos suficientes para garantir a súa eficacia. Escatimar recursos nisto darános a medida da nosa indolencia. É importante, polo tanto, o máis importante dun plan de normalización lingüística, o máis importante de calquera legislación sobre a nosa lingua, é o consenso. Non vale poñer no papel, e o leva demostrado ao longo de todos estes anos, un montón de intencións, si despois non levan nin normativas que acompañen, nin obrigas que acompañen, nin orzamentos que acompañen. Todo queda nunha mera propaganda. Eu creo, señores e señoras do Partido Popular, que é hora de mudar a política lingüística do Partido Popular, que é hora de aceptar que non xogan igualdade de condicións co idioma español. Un, falábamos antes, hai deber de conocelo, o outro non. O noso idioma, os galegos e as galegas, deberíamos ter o deber e a honra de coñecelo e de utilizalo no noso país. Para rematar, vou dar o apoio a esta proposición de lei, non podería ser de outra maneira. Espero que se aprobe por todos os grupos para despois poder traballar sobre ela. E quero, xa para despedirme, citar unhas palabras de Manuel Antonio: encheremos as velas coa luz náufraga da madrugada,
inventaremos frustradas descoberturas a barlomento dos horizontes para acelerar os abolidos corazóns dos novos veleiros defraudados. Señores e señoras do Partido Popular, non volvan defraudar os galegos e as galegas. Aposten polo noso idioma. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.